Medio Rural realiza traballos de investigación para controlar o cancro do castiñeiro e así conservar os outros galegos. Por fortuna, os castiñeiros que amosamos nas imaxes non padecen esta enfermidade, pero si outros que acaban secando e, obviamente, morrendo. A Dirección Xeral de Montes da Consellería do Medio Rural traballa dende hai varios anos no desenvolvemento dunha liña de investigación de loita biolóxica do cancro do castiñeiro, co obxectivo de controlar as súas consecuencias, así como de mellorar e conservar o patrimonio natural dos soutos. Para levar a cabo esta loita biolóxica realizouse un estudo profundo da natureza e a distribución deste fungo co obxecto de atopar cepas hipovirulentas que, en contacto coas cepas dañinas, as controlen diminuindo e anulando a súa actividade. O cancro do castiñeiro amosa dous tipos de cepas, unhas moi agresivas e virulentas que producen graves danos na árbore e a posterior morte, e outras menos dañinas que teñen a súa actividade atenuada e que controlan os danos feitos polas primeiras. Na primeira fase desta liña de traballo buscáronse estas cepas e desenvolveuse en laboratorio unha técnica de produción, conservación e inoculación das mesmas. Posteriormente procedeuse á inoculación controlada nunha serie de parcelas experimentais e comprobouse ao longo de case 3 anos o óptimo control biolóxico da enfermidade, dependendo da severidade e tamaño dos cancros. Os resultados obtidos ata o de agora foron moi satisfactorios, polo que se está a seguir co desenvolvemento dos traballos de investigación, mediante a elaboración e aplicación no campo do inóculo hipovirulento, facendo un seguimento das árbores tratadas e con estas cepas para observar a súa evolución co fin de plantexar o inicio dun plan de control da enfermidade de cara aos vindeiros anos.